A potencia náutica dos concellos que integran a Mancomunidade de Arousa Norte desembarcou en Fitur para amosarlles aos ali presentes toda a súa riqueza turística, gastronómica e paisaxística. Co lema 365 días navegando, as vilas do Barbanza presentaron en Madrid a súa aposta polo turismo náutico na Ría de Arousa. Estar en Fitur o que pretendemos é vender Arousa Norte e Barbanza como unha cidade de 4 concellos onde somos preto de 70.000 habitantes e vender o noso produto turístico en torno ao mar, o turismo mariñeiro. En torno ao mar, pois temos o turismo náutico, temos as nosas praias, kilómetros de praias de calidade de costa, de aguas de calidade. A través do mar, os turistas poderán desfrutar dos lugares máis fermosos do Barbanza, como son o Monte da Curota, as dunas de Corrubedo ou as praias virxes dos 4 concellos. O 100% prácticamente das persoas que visitan as nosas oficinas de turismo solicitan un viaxe en barco. E a xente que vende o interior, sobre todo, pois lle encanta esa opción. E é algo que, como costa, pois outros territorios non teñen e que nos temos que potenciar ao máximo. E como punto forte para o turismo náutico, dende Arousa Norte están a traballar na ruta Traslatio de cara ao ano Xacobeo 2021. Non existiría o fenómeno xacobeo se non houbera a traslatio, esa pasaxe do apóstolo pola ría de Arousa para subir augas arriba hasta Compostela, desde Padrón. Non? Entón queremos tamén reforzar un pouco ese polo. Hai unha ruta aberta que pensamos que a xente aproveite tamén para facer camiño de Santiago polas terras de Arousa Norte hasta Padrón e dai continuar cara a Compostela. Arousa Norte tampouco se quiso esquecer do deporte. Estamos fomentando que actividades deportivas ao longo de todos os meses do ano, como pode ser competicións ciclistas, competicións de triatlón, de duatlón. Unhas actividades nas que os portos deportivos de Ribeira, Boiro, Pobra do Caramiñal e Rianxo serán os principais protagonistas.